Se estades escoitando, querida audiencia, benvidos a nosa transmisión. Vale. Parece que sí, que estamos broadcasteando. Cal era o canal? Sí. Canal é Xurxo Diz. Ah, espera, sí. Por se alguén nos está vendo agora, sí, por se alguén está vendo agora, pero non en Xurxo Diz. Efectivamente, cando sexamos famosos, este vídeo está facendo a ronda polas redes sociais, twitch.tv/xurxodiz, o teu canal de streaming de rol. Estamos, sí, está todo ben, está todo Estamos no ar, confirmado. Perfecto. Pois nada, os que vayades chegando e de saudando, e imos comezar. Ponemos o tweet de rigor, para dar o aviso tamén. Aí estamos. Moi ben, pois benvidos a unha nova partida de Pola Raíña, co sempre patrocinio espectacular das Irmandades do Dado e de Twitch en galego. Hoxe imos xogar un xogo moi sencilliño, pero moi divertido, e temos 3 convidados de excepción, como sempre, que son Itsumo, boa noite, Itsumo. Boa noite. Sherwood, boa noite. Boa noite, Xurxo. E Paladín, boa noite. Boa noite. Antes de comezar, imos explicar brevemente en que consiste o xogo, para iso imos pasar a ver aquí a pantalliña. Imos ser todos viaxantes que imos nunha comitiva cunha raíña e imos ir nós, somente nós, canda a raíña, nun viaxe a outra nación. Vale? Sabemos que ao final da partida a raíña vai ser atacada durante esta viaxe. Pero ata entón, imos seguir por quendas contestando unha serie de preguntas nunha especie de monólogo interior e a través desas preguntas e desas respostas que daremos a título individual iremos pois pintando tanto o mundo que nos rodea, que comeza completamente baleiro, como as nosas personaxes, que igualmente están completamente en branco ata que comecemos cada un de nós a debuxalas un pouco máis. Tamén nas nosas respostas podemos mesmo contribuir detalles ás personaxes do resto, a raíña mesma, da que non sabemos nada nestes momentos. E cando chegue o momento do ataque, cada un de nós sí que terá que responder a pregunta: defendes a raíña? E algúns defenderán, outros non, dependendo de como evolúan as personaxes e do debuxo xeral que debuxemos de cada unha delas. Vale? Algúa dúbida por parte dos nosos convidados? No, Ninguna. todo ben. Pois o primeiro que imos facer logo é escoller entre unha destas raíñas que temos en pantalla. Se non chegamos a un acordo, podemos escoller unha de forma aleatoria. Pero, hai algo que vos chama a atención? De todas elas, Algo que das queirades? 14. Das 14 que hai, podemos escoller calquera delas. Simplemente unha imaxe para que nos axude un punto de partida. Eu preferiría que a raíña de Inglaterra non fora, Vale, podemos ocultar esa se queredes. Estades de acordo o resto? Sí, esa non me interesa. Vale, vamos ver. Vale, eu teño unha candidata, a ver que vos parece. A raíña do kimono azul e o cadeliño. Oh, Non quero predisponervos, somos en plan xaponeses, pareceme ben, Esta de ¿Sí? aquí. Sí, Sí. sen problema. Ajá. Sí, sí. Moi ben. Pois imos ir ocultando todas as demais. Para que os nosos espectadores teñan tamén claro, mesmo se unen máis adiante, cal é a raíña que nos guiará nesta viaxe. Alá se van todas as casas reales deste planeta. Incluso a da Casa do Inferno, Sí, sí. Ten embaixada no reino, o inferno. E imos facer un pouquiño de zoom no streaming. Tamén Mm. hai embasada de Ai. Cataluña nese reino. Fantástico logo. Pois comezamos agora co turno de preguntas. Temos esta imaxe de inspiración, vale? Non ten por que ser así a raíña exactamente se non queremos. É un punto de partida. Non ten por que ser a muller, a raíña, pode ser o can. Non, Liberdade. O Pasaro! Ten un pasaro, é o que goberna Un pasaro. realmente a mente pensante do país. É moi pola muller. Quero dicir, é a raíña. Sí. Moi Pero ben. se nota Pois que é para unha dar raíña pro animal que tamén leva un pasariño na man. A mí recórdame a rollo Raíña Amidala, que tiña unha sirventa e facían así en plan chap, chap, cambios. Sí, xa sei. A Mulan, Un pouco Mulan tamén.
sí. É a Todas raíña esas- de Pacma. Todas esas ideas poden quedar no arte de las presentes cando vos toque contestar. Moi ben. Para comezar a dar un pouco de exemplo, vou facer eu a primeira pregunta, se estades todos de acordo. Para Sí. iso temos unha taboiña aquí aleatoria, que non fallamos no streaming. Abondamos con fixarvos na barra lateral, na dereita, aí abaixo van sair as preguntas. E vamos sacar, pois, a primeira. É a seguinte. A raíña mandoute castigar nunha ocasión. Que parte dese recordo ficará contigo para sempre? Ben, o recordo que me vai quedar sempre desa ocasión é o malévola que foi a raíña, como se ensañou comigo co castigo. Realmente o que fixen eu non era para tanto. É dicir, normalmente o patio do castelo está aberto os días de feria, o sea que se adoita acontecer aí o domingo, pero, bueno, confundínme un sábado e pasei disposto a ir mercar un pouco de carne. As portas do castelo estaban abertas e había os guardias que hai sempre, pero o paso estaba prohibido, xa que non era día de feria. Eu entrei tan tranquilamente. Os guardias inmediatamente me mandaron deter e cadrou que a miña mala sorte que a raíña nese momento estaba paseando polo patio. E cando vivo o tumulto, achegouse e non sei ben por qué, quiso facer de mí castigo exemplar, tal vez, ou se cadra estaba a facer algo que eu non debía ver, nunca o souben. O que si souben é que os meus impostos para o resto do ano duplicáronse. E a mí xa me costaba normalmente pagar o imposto real e aquel ano pasámolo moi mal na casa, a verdade. Nunca esquecerei porque nunca cheguei a entender por que a raíña se ensañou tanto comigo. Eu teño unha pregunta para ti. Vale? Pareces bastante ignorante das costumbres do reino como para non saber, non ter esa información sobre os procederes do patio e das portas. Eres unha persoa que vive no interior do palacio ou vives na cidade? Non, eu levo toda a vida vivindo aquí. O que pasa é que, ben, cando un traballa a terra, todos os días son máis ou menos iguais. Nese día, pois, non me decatei de que ainda non era domingo e marchei tranquilamente pro castelo. É dicir, eu sabía que ese domingo non podía entrar. O que pasa é que, bueno, eu, a fin e a cabo, son humano. Todo mundo pode cometer erros. Eu pensei que a raíña o ia entender e non foi así. E nos mundos Pois- medievais non hai calendarios. Non sabemos se é un mundo medieval aínda. Reino do futuro. No futuro. Queda pro seguinte. Queda proseguir. Se os parece, non sei se tedes a mesma orde na pantalla que a mí, supoño que sí, van Itsumo, Xerbo, despois Paladín. Seguimos esa orde coas preguntas. Vamos entón coa seguinte proposta. Para Itsumo. Se nos la podes ler en voz alta e A contestala. raíña acende un fogo dentro de ti. Que clase de fogo? Literal. Pois vou contestar o obvio. Sinto unha paixón desbocada hacia a raíña. Sabes, vela dende lonxe xa me inflama pasións desmedidas. É unha cousa que non podo remediar. O sea, dende que era pequeno, sabes, miraba, bueno, pequeno, adolescente, sabes, xa miraba a raíña sabes, aceleraba o meu corazón, sabes, e que a raíña ten unha beleza tan especial, tan efímera, tan delicada, sabes, que é como a perfección da feminidade nun corpo de muller. Eu teño unha pregunta. Ti tes algún tipo de parella actualmente? Coñecen esa obsesión ou fascinación que tes pola raíña? Resulta que coincide que eu son o bardo do reino. E que teño mulleres a montones, todas as que deseso. Toda muller que cortejo, todas acaban na miña cama. Pero a muller que non podo alcanzar é a muller que non podo, o sea, que non podo ter. O sea, a única muller que non podo ter é a muller que non podo alcanzar polo seu status. Polo seu status, claro. É un womanizer. Propio dos bardos, pola outra banda.
Non teño preguntas para este bardo tan peculiar. Non teño pregunta. Non para este bardo tan arquetípico. Tan sufrido, pobre. Pois mira que tiña pensado de que a miña persoaxe, sabes, pensando en cousas tal, tiña pensado facer unha persoaxe un fantasma que anduviera detrás da raíña. Xa me fa desfiar ese conto. Es o corazón o que pide unha personaxe máis clásica. Vamos ca seguinte proposta. Está aí para Sherwood. Ademais da raíña, hai outra persoa na comitiva a que queres. Como o mantes en segredo e por qué? Vale. Ti tamén queres a raíña. Sí, pero digamos que aquí ese queres está aberto. Aparte da raíña, quen é a outra persoa a quen quero? O bardo, porque o bardo consigue a todas as mulleres as que quere. Eu son unha muller da comitiva. Son a secretaria da raíña, digamos, a escriba que a acompaña sempre, que toma nota do que ela ordena. E claro, non pode ser de outro modo que eu síntome atraída polo bardo, que é o home máis atractivo deste reino. É máis carismático. Teño unha E por que pregunta. mantes en segredo? Por que o manteño en segredo, certo? E como mantes en segredo? Vale. Como e por qué? Manteño en segredo. Como e por qué? Vale. Como? Porque o meu traballo de escriba exixe que sexa que teña un control absoluto sobre as miñas expresións corporais e verbais, xa que coñezo todos os secretos da raíña. Entón teño que ser como unha especie de figura impertérrita absolutamente, digamos, gris de fondo que non se vexa cando está a raíña. Entón, eses son os dous factores, non? O control da miña sexualidade, por así dicilo, e tratar de manterme ao fondo, totalmente non chamar a atención do bardo. E por qué? Por qué? É porque a raíña exíxeme que sexa virxe e se eu caese nos brazos do bardo, mandaríame executar. Pode ser que os secretarios neste reino, os que saipan escribir e ler, sexan unha sección dunha religión que, o sea, que sexas monxa, digamos. Sí, eso. Vamos quitar o de virxe, que me parece un pouco rancio, e imos dicir célibe. Non podo ter parellas, non podo ter relacións afectivas. Soa ben. Son unha monxa, a monxa escriba da raíña. Sí. Fantástico. Se alguén ten algunha pregunta, non a contestarei porque son unha figura muda no fondo da raíña, da corte da raíña. Vale, pois imos ca seguinte proposta para Paladín. A ver que pasa. Que faz para a familia real que resultou ser unha boa preparación para esta viaxe? Que pode facer a viaxe? Aquí, claramente, ao ser a pregunta ao principio do xogo, case podes determinar a natureza desta viaxe. Sí, pois sí. unha boa preparación. Estaba pensando en ser unha clase conspiradora. Podería ser. Podía ser eu que son unha persoa que está conspirando para acabar coa vida da nosa raíña, malvada raíña, que ten a súa xente sumida na fame e na pobreza. Pois para a familia real fixen traduccións de escritos moi convenientes para que teña relación cun reino que en principio é un reino rival e a natureza da viaxe, por así decirlo, sería para un gran acordo de paz. O eso crea a raíña. Entón, a túa habilidade traducindo outras lenguas ou interpretando outras lenguas é bo nesta viaxe que é a un país estranxeiro, igual. Sí.
Traductora. Coñecemento de linguas. Máis 4. Sí. Está ben. Sí. Pois non hai máis preguntas, imos coa seguinte. Non, eu teño unha pregunta para esta traductora conspiradora ou traductor conspirador ou traductore conspiradore que é... Traductore conspiradore me gusta. El asesine. Moi ben. Ti es extranxeira ou es deste reino de nacemento? Son deste reino de forma adoptiva. Vale. Pero Naciches... son da outra rexión de nacemento e a miña familia biolóxica está ali. Ajá, vale. A este reino que vamos ou a outro reino? Sí, o mesmo reino. Oh, vale, vale. Temos... O intérprete... intérprete infiltrade. Sí, sen dúbida. Conforme. Imos coa seguinte, pois. A raíña sabe unha cousa de ti que os demais descoñecen. Que é? A raíña, como mencionei antes, soubo da miña existencia naquel desafortunado incidente do sábado. Pero a raíz de aí non lle abondou subir os impostos. Comezou a exixirme máis e máis. E unha das cousas que comezou a pedir foi que, ben, eu, polo meu traballo na granxa, manexo unha grande cantidade de abono, que pode que saibades, un material tremendamente explosivo. Entón, o resto da comitiva, pois tal vez se pregunten por que un simple labrego vai nesta viaxe, pero digamos que estou aquí por se as cousas van realmente mal na reunión. Vou necesitar... Sumo, vai ti. Pode ser de que, aparte del labrego, teñas certas aficións de química e alquimia? Eu non teño estudos. Eu simplemente, pois, de pasar a vida, eu sou labrego, meu pai foi labrego, meu avó foi labrego, sei o que sei, porque o que se aprende de estar rodado diso. Eu desas cousas avanzadas non sei, señor. Eu, en vez de pregunta, teño unha reflexión. Non sei se podo. Sona como unha opinión. É moi de conferencia iso. Que sería moi interesante que as intencións foran máis ocultas, esas explosións foran preparadas para a raíña, pero deixo caer. Preparadas? Para a raíña, non para xa mal. Está maquinando unha maneira de matar a raíña. Pero digamos que a raíña simplemente o leva pensando iso, pero non quere dicir que el vaya só por iso. Ainda hai moito que saber. Vale, quero deixar claras as cousas, vale, sobre a mesa. Estamos falando de explosivos, verdade? Creo que dixe a palabra explosivo directamente, vale, ¿no? sí, dixémolo varias veces. Exactamente como un labrego que non ten coñecementos químicos pode ser unha peza clave na comitiva da raíña. Hola, bono. É unha pregunta que queres que conteste ou unha pregunta ao ar? É unha pregunta que quero que contestes. Entendo que os campesiños teñen acceso a esterco, vale? Entendo que co esterco se poden hacer explosivos, pero non vexo o nexo de unión, non? Ben, supoño que a raíña pensou que levar o seu alquimista real era demasiado evidente. Vale. Estamos levando na comitiva, estamos levando un carro de esterco. O bo do esterco é que é moi sinxelo de atopar a Land de Forest. O sea que non se poden dicir de outro tipo de produtos que usa o alquimista real. Eu non penso cagar ningún bote, nin nada de eso, Deronlle unha formación de 5 minutos en explosivos aquí o amigo campesino. Mira, ti non vas ser sospeitoso de nada, vale? Pero cando chegue o momento... Pero que vai facer? Cando vayamos entre os árbores a facer as nosas cosas e ir detrás e coller a merda?
Un campesiño, un bo campesiño profesional, sabe onde atopar a merda sen ter que ir detrás da gente. Estamos convertindo aquí o campesiñado, sabes, nun top élite, worker cualificado. Me estou imaginando unha bomba de esterco na que explota, sabes, e todo o mundo cheo de merda. Mellor diso que de entrañas, supoño. Unha prank. Vale, moi ben. Conforme. Avancemos. Seguinte proposta, Praitsumo. Que fixeches nesta viaxe para defraudar a raíña? Pois, precisamente, o comezo desta viaxe, como sabía de que a raíña e máis eu íbamos a estar solos, porque eu iba a ser o acompañante do seu carromato, pois entón embalantoneime e propúselle con caricias e miradas e dobles sentidos de frases, dille a entender a miña devoción por ela, a miñas ganas de levala a catre. E ela, de forma moi desapaixonada e mirándome con desdén, díxome: ni de broma. Contigo no, Bardo. Non me Ai, que está temos xente nos comentarios. Ai, xente nos comentarios, non estaba vendo. Pero vale. Temos. Saúdos a Pablo. Saúdos, Pablo, saúdos. Eso foi un palo moi grande a miña o meu ego. E entón sentíme totalmente defraudado porque eu pensaba que a raíña coa súa beleza e co seu bons modais, bons pareceres e tal, sabes, sempre parece de que está como alentando a certas cousas. Pero claro, é todo fachada, é todo mentira, é todo cuestión da forma de relacionarse dos nobles. Parece que o Bardo, a persoa máis carismática e probablemente das máis perspicaces do reino, malinterpretou as intencións da raíña. Estaba na friendzone e non o sabía. Exacto. Desde entonces as miñas baladas son tristes e lastimeras. Teño unha pregunta, Itsumo, que é parecida a que che fixo o Xurxo ao comezo. A raíña ten parella? Non ten parella, e realmente o reino está debecendo porque a raíña case, porque xa está chegando os 30 e isto xa é unha solterona. É un mundo no que a idade de merecer é moito máis temperar. Moi ben, conforme. Pasamos, pois, a seguinte pregunta. Estaba aí para Sherwood. Nunha ocasión, salvácheslle a vida a raíña. Como sucedeu? Vale. Nunha ocasión na que a raíña estaba dormindo, a raíña ten tempadas nas que comeza a falar en voz alta en sonos. En soños, penso que se di soños en galego. Por iso durmo o carón da súa cama, vale? O carón da súa cama, digamos, nunha habitación próxima, onde como teño o sono, neste caso, moi lixeiro, podo escoitar perfectamente a raíña e podo despertar se comeza a falar. É parte do meu entrenamento de monxa. Nunha destas ocasións, o que pasou é que o reino inimigo mandou un asesino a por ela. Sí, en ese momento a raíña comezou a falar en soños. Eu despertei e accedín á súa habitación para tomar nota do que dicía e vin o asesino. Pero, como parte do meu entrenamento de monxa, estou versada nas artes marciais, así que ataquei o asasino coas miñas mans núas e
e mateino. Xa que non son soamente a escriba da raíña, senón que son a súa guardaespaldas secreta. Isto é algo que a xente non coñece, porque as monxas tamén vivimos un gran segredo. Fan. Que pensabades que iba a ser algo moito máis sutil, eh? Salvei a vida literalmente. ¡Guau, guau! Wow. Sí. Trabuquei Unha ben, pregunta. Buláguina era este. E todo isto en pixama, eh? O asasino de que nación era? Da túa. Oh. Non o sabes que a miña. Bueno, Non o sabes. eu non o sei, pero é da túa. Eu teño unha pregunta. Trascendeu este suceso coñecido polo pois a nivel da vila inteira, a nivel do castelo, a nivel do círculo íntimo da raíña, ou pode que apenas ti a raíña o saibades? Vou dicir unha cousa, a raíña non o soubo. Menos Non, iso non ten ningún sentido. A raíña soubo porque ao día seguinte había un cadáver na súa habitación. Ou O non? bardo non o sabe. No. E O bardo non o sabe. Sí, vamos a dicir, ninguén fora da raíña, máis eu, e a persoa encargada de librarse dese corpo, o saben. Pero quizá alguén estaba conchavado co asasino e quizá esperaba que o asasino completase a súa misión ou volvese ou lle enviase unha mensaxe, vale? Así que digamos que no lado da raíña, no lado leal, non hai case ninguén que estea enterado, pero non sei no lado do asasino. Pode que incluso o bardo saiba, non sei o que conta a raíña por aí. Igual Paladín ten algo que ver e todo. Pero a mí non me mires. Ti botaches a codos. Eu traduzco textos. Eu non teño, son intérprete o normal. Procuramos a paz e vos matarvos a todos. Traducción. Traductor e traditor, no, como era? Traductor e... Asesine. Sí, traductor e traditor, ¿no? Exacto, traductor traidor. Sí. Moi ben. Imos con Paladín logo. Sí. Cando te decataches de que te enamoraras da raíña? Aquí todo... A raíña ten que ser encantadora. Pois na miña no meu camiño de estar constantemente conspirando contra ela, saber todo sobre ela, as cousas que escribía, incluso pues, nos ratos libres que tiña na corte, ia ao xardín a escribir, pues, incluso teño esos versos escritos. Eu creo que falan incluso de min, aínda que non nos coñecemos tanto, ni sequera. Recordo os seus debuxos de todos os pasariños do castelo, estou super enamorada do seu talento, e todo o tempo ao seu lado traducindo os seus textos. Esa letra tan bonita que ten. Esa letra que ten e os versos que lle está a escribir a alguén. Fai lettering a raíña. Eu os teño que traducir, escribir... Poida ser que estés conspirando contra a raíña, pero estés conspirando coa súa función de raíña, pero que a queiras como persoa. Sí. Creo que é unha mala raíña, non quero que a miña nación gañe, quero tantas cousas, pero a quero a ela. Pensas, como moita xente na súa relación de parella pensa que cando derroques a raíña e acabes co reino poderás cambiala. É o poder o que está a corrompela, ela no fondo. Sí, por suposto. Todo o poder corrompe a xente, incluso pode que lle estea a facer un favor realmente. Din que Se acabo do amor... con ela, sí, con o concepto de poder.
Din que o amor e o odio están separados por unha delgada liña, non? Ou que son as dúas caras da mesma moeda, pero o que non sabíamos é que poden ser a mesma cara da mesma moeda. Sí. Non é unha moeda, é como unha peza de dominó, máis ben. Sí, A ver, non miremos- é Euclidea, só ten un lado. Miremos o tío amoroso. Eu estou enamorado da reiña. Serbuz está enamorado de min. Paladina está enamorado da reiña. Surso está por aí. Estou facendo Ten bomba esterco. festerco. Por agora. A ver que sae nas próximas. De feito, tócame a mí. Imos coa seguinte, a ver. Por que estás enamoradísimo da raíz? Buah, son todas preguntas de rencor, de vinganza. Claro, de sentimentos, é do que vai o xogo. No, pero a él sempre saen as mesmas. Ah, en plan negativo. Sí, sí. Ui, non sai unha nova, non? Sí, que saiu. Sí. É porque Cando te sempre non a vexo, decataches de que non perdoarías a raíña xamais. como comezaba polo mesmo, pensei que era repetida a anterior. Sí, perdón. Cando te cateches de que non perdoarías a raíña xamais e por qué? Home, Vale. creo que xa contestaste antes. No, Ben, eso perdoou, no. Nun momento dado, a raíña convocoume ao castelo para comunicarme que tería que ir nesta comitiva. Mandou sair a todo o mundo, contoume a razón pola que ela me quería na comitiva, que é, bueno, ser un axente de destrucción infiltrado na outra acción. Ela dixo que de portas para fora contaríamos que era un sinal de achegamento das nacións, levar un cidadán do común tamén na comitiva para que coñecera esta nación enemiga e confraternizara e tal, e Pascual. Pero claro, inmediatamente dixenlle, pero, maxestade, a miña muller vai dar a luz agora inminentemente. Non quero perder o nacemento do meu fillo, que como sabe é o máis importante. Díxome que o fillo non era meu, que o fillo pertencíalle a ela, como todos os súbitos da súa nación, que non voltase a contestar cando ela me falaba. Mandoume a azotar e díxome que esperaba o día seguinte ás 8 o carón do carro. Foi nese momento no que completamente se rachou calquera fío que puidera ter con ela. Ou sexa que é unha completa clasista. Para xente que ten certo top nos trata de putísima madre. A xente por debaixo é morte, latigazos e... Quen ia dicir que a raíña sería unha persoa clasista? Só teño que dicir, Xurxo, que tes o peor Erasmus posible. Ai. A mellor Vale, te manda para outro país para ensinarlles como cuidar as arañas. Vale, unha cousa. A túa muller e o teu fillo, ata onde sabes, están ben? Cando marchei, a miña muller estaba a piques, por iso eu quería ficar ali. Eu espero que todo fora ben no parto, pero agora na viaxe non teño novas deles. Vale. Sabemos canto vai durar a viaxe? X. O que determinen as seguintes respostas. Sí, o tempo que leve ir dende o noso reino ao meu reino. Vale. Do noso o meu. Moi ben. Vamos que le chumo. Que é aquilo que esperta a cara máis bondadosa da raíña? É que, de verdade, está dispoñendo a parir é unha raíña, pero boísima. Non ves que está aí co pasariño, co galgo aí, todo aí? Pero, por favor. Escribe poemas. Pregunta. Que é aquilo que desperta a cara máis bondadosa da raíña? Os animais. Sabes? A raíña poide que mostre a súa cara máis fría e despiadada cara aos seres humanos. Sabes? Sobre todo contra aqueles que lle contradicen. Pero os animais, sabes? É como as películas Disney en que se pongan a cantar e empezan a volar aos pasariños. Ten un grande amor hacia os cabalos, os cans, os gatos, as arañas, hacia todo o bicho viviente que sai por aí.
Non lle Pasa- molesta mancharse no esterco para poder acariciar un cabalo. E entonces, cando ves paseando polo bosque ou pola sabana africana, tal, pois ves a súa beldade e a súa beleza interior realmente. Pasa de legal maligna a caótica boa polos animais. No, aparte é a cousa esa, de que a xente pensa de que a raíña é mala porque aplica as leis, pero realmente máis ben sería legal boa. O sea, Legal boa, claro. le aplica as leis tanto para uns como para outros. A lei é a lei e ten que aplicarse. É estricta, simplemente, sí. Estricta. Coñezo personaxes. Pero algúns patáns labregos por aí pensan que é unha mala persoa cando realmente está aplicando a lei. Non olvides que xunto aos patáns labregos están tamén os traidores estranxeiros que tamén pensan que é moi mala. Bueno, depende. Eu Pero son están Jordi non tanto. traductores. A mí non me mires. Eu só fago traduccións e interpretacións. Moi ben. Vale. Imos coa pregunta para Sherwood agora. Por que crees que a raíña confía en ti abondo como para traerte a esta viaxe? Bueno, é moi obvio. É porque polo meu entrenamento e pola proceso de selección complicadísimo polo que pasei, ten clarísima a miña lealdade e a miña capacidade. Entón, quero dicir, é unha pregunta moi sinxela de contestar. Non, pode ser que te teña algunha confianza especial porque ti saibas algo da raíña? Non. Ou compartiras algo especial con ela, algunha forma que te teña confianza en especial? Non nada especial, é que directamente son a única persona neste posto. Entón, todos os seus segredos, prácticamente non hai un segredo que ter registrado de algún xeito ou algún pensamento ou algunha emoción que non pasara polas miñas mans. Entón, é que confía na miña lealdade, confía na miña capacidade, sabe que eu coñezo todos os seus segredos, é dicir, non podía non traerme nesta viaxe. Non é unha vinculación, a ver, unha relación intensa polo estreita que é, pero digamos que non... Por agora, o dirán as cartas. Sí, exacto. Isto é todo o que direi polo de agora. Vale. Imos coa seguinte proposta para Paladín. A raíña tocoume nunha ocasión. Oh! Que parte dese recordo ficará contigo para sempre. Me ha tocado. Cos seus dedos suaves, de non traballar la vida, suaves, moi suaves. Coa pel blanca, como se non sairás a máis do seu castelo, nen pasara polas súas propias terras. Cos súas mans tocoume, recordándome o tacto da seda. Non, ela non leva nada, o levan os seus escravos raya traballadores. Claro. Recordo... Son os escravos de Schrödinger. Cobran e non cobran un salario ao mesmo tempo. Sí, porque nunha ocasión que estaba a facer unha traducción, a chamaron para facer cousas reais varias, ela tocoume a man e díxome que era máis importante o que estaba a escribir eu que os asuntos de palacio. Entón, teño recordo de que teño un valor importante para a raíña. Eso foi un toqueteo moi light, Foi toqueteo nivel Darcy Elizabeth en Orgullo e Prejuicio, por favor. Ese toque de manos, ese recorte, ese recordo. Vale, dado que ti... Estás sentindo celoso, pero xa non. Dado que a raíña, como sabemos e non sabemos, rexeitou os acercamentos, as aproximacións do bardo, e que tivo ese momento de contacto, digamos, de flirteo incluso, cun traductore,
teño a dúbida de por que clase de persoa se sinte atraída a raíña. Dirías, coñéceslle pola tua experiencia a algunha parella ou interés amoroso masculino? Non. Ah, Deseo. moi ben. No? Conforme As cartas con que eu escribín así persoais, con versos, cousas... Non? Evitaba Digo, sempre os bueno, marcadores de xénero. Era unha poeta consumadísima. Podería ser. Ou non. Ou eu quería ou fixo aposta para as miñas traduccións poñerlas complicadas especialmente, porque algúns idiomas non ten esa posibilidade de facer neutralidade no idioma. Estaba poñéndome un desafío porque quería verse, porque confiaba en que eu podería facelo. Interesante. A ver, esta raíña ten pinta de saber de linguas, non de literatura. É unha raíña cultivada. Vamos ca seguinte. Na corte real circula un falso rumor relacionado coa raíña e contigo. De que trata? Como comezou? Ben, o rumor é obvio. Por que un labrego? Isto de que vai confraternizar contra a acción non se cree ninguén. Isto non pode ser. Claramente, pois, din as más linguas que son pois, algún tipo de pariente. Algún irmán, algún primo segredo, se cadra un fillo ilexítimo. Amante sabemos que non pode ser, non se lle coñece a raíña este tipo de intereses. Pero ten que ser alguén que sexa moi perto. Non é ningún dos conselleiros, porque son un labrego. Entón, quen é esta persoa? Pois se cadra un bastardo do seu pai, que vai ser entregado como escravo. Ou se cadra pode que sexa mesmo un pariente nacido na outra nación. Hasta claro que hai unha relación de familiaridade. Ou eso din as linguas do castelo. Pode ser de que sospeiten de que te vayan a entregar como o que se facía antes para evitar guerras, o sea, un familiar que che deixen aí para evitar confrontacións, non? Eso é parte dos rumores, sí. A pregunta é, ti sabes destes rumores? Personalmente? Sí, porque se ven axentes do castelo poden ser un pouco máis discretas, axentes do común non teñen reparos en gritar a cara cando sae a comitiva do Palacio Real. Bastardo! Non, os veciños. Bastardo! Outra pregunta sería, de alguna forma te beneficias dese rumor? Todo o contrario, agora teño moito máis medo da seguridade e da saúde da miña muller e do meu fillo. Sen estar eu para protexelos, que sabe o que lles podría pasar? Ti crees que pode haber algo de certo nese rumor? Non. Quer dicir, ben, certo é que nunca coñecín a miña nai, pero non teño razón para pensar nada semellante. A miña vida foi unha vida normal ata aquel fatídico sábado que torceu as cousas para sempre. Ata entón nada me levaría a pensar que tivera ningún tipo de relación coa familia real. Que é o único que estivese organizado, que me tenderán unha trampa, que aquel día fora domingo, realmente. Non ten sentido ningún. Pode ser de que ese domingo, solto a pregunta para o resto, que non sexa Suso, pode ser que ese domingo a raíña o verte se decatara de certo parecido familiar o resto. Vosotros os destes conta de que o personaxe de Suso tiña certa parecido coa liña familiar da raíña. A mesma nariz que a familia, a mesma nariz, que de fora. Estranxeira. Eu, como persoa que sabe todo o que sabe a raíña ou case todo, responderei a esta pregunta máis adiante. Tan. Eu creo que ten a nariz da parte estranxeira, porque sabes, os reis se casan por aquí por alá, e que ten a nariz. Unha terceira nación, non? Nin a da raíña, nin aquí vos visitar, outra. Outra. Pero esa nariz, vale. Esa nariz de Borbón.
Vamos con Itsumo. Case todo o mundo que te coñece te considera gran beleza. Normal. Efectivamente. Que fai a raíña para facerte dubidar deste suizo? Home, creo que xa contei. Eu tiña un ego moi subido, de verdade, pero de verdade, era unha cousa que non ni siquiera estimaba de que para mí era algo perfectamente normal ligar desa maneira e de que as mozas debeceran por min. Sabes? Para min era o respirar de todos os días. Pero de repente, ao sentir o desprecio da raíña, de repente o meu ego desvaneceuse. E agora xa non sei que facer coa miña vida. Sabes? As mulleres siguen desexando vir comigo, pero eu xa non lle atopo ese aprecio, xa non lle atopo esa emoción da conquista. Sabes? O único que desexo últimamente é agocharme debaixo das sábanas e dormir. Ai, Pobre, pobrecito, está Oi, deprimido, o bardo. É super tenro. Cantando cancións tristísimas. É un bardo emo. e véndose o espello dicindo, son en realidade guapo? Dándolle un puñetazo ao espello. The gonna be the one that saves De me. repente me están saindo arrugas as comisuras dos ollos. Ai, esta cana non a tiña eu antes. Eu teño que dicir que noteino, Eu noteino, xa que o bardo é o obxecto do meu desexo, notei perfectamente este cambio no seu humor. Oh, E dame moita pena. e a culpa é toda da raíña. Sherwood. Ajá. Que fai a raíña durante a travesía para que non te esquezas da túa posición? O sea, da súa posición, perdón. Que fai a raíña durante a travesía para que non me esqueza da súa posición. Xa sei, ali onde paramos, xa sexa en tendas de campaña ou en palacios de outros nobles ou en sitios de alta alcurnia ou disfrazados en posadas de baixa ralea, o que fai é sempre facerme dormir aos pés da súa cama, xa que fora do palacio non teño unha habitación próxima, unha cama próxima na que dormir. Facer que sempre vaya un paso por detrás dela, sempre máis calada, sempre, e cando nota que non estou facendo o ben, bótame unha reprimenda polas noites. Servuz. E azótame cunha vara de bimbio. Pero, Servuz, entón a viaxe é de incógnito. Estamos indo por en campamentos, sabes, disfrazados, tal. Digamos que unha viaxe que pasa por moitas fases diferentes, algunhas delas de incógnito, sí. moi interesante. En plan a volta ao mundo en 80 días, sabes? Pues a veces iban en globo, a veces iban en tren, pues nos a veces imos en carruaxe, a veces imos en cabalos, a veces facémonos pasar por peregrinas e peregrines e peregrinos nunha viaxe religiosa, sí, sí. E todo isto pasando por lugares, por suposto, o rei do país veciño sabe onde vamos, non? A xente do noso reino sabe onde vamos, pero a xente dos países intermedios, non. Hai países intermedios, acabo de dicilo. Vale, Isto é canon. sí. A partir de agora. Ahora é canon, sí, sí. Ahora, canon. Zonas en conflicto. Ou se empezamos en Francia, temos que chegar a Portugal pasando por España. Sí, iso mesmo. Vamos. Non, imos facer un burocracia, non queremos conquistar en absoluto España, non? Estamos de camino, nada máis. No camino. Polén. A raíña tenme en máis alta estima do que ti te tes? Como sabes? Se eu xa dixera que sí, que ella teñeme máis alta estima do que ti tes. Pero aínda máis. Mais porque o sei porque escoitando unha conversa entre a raíña e a Monsa descubrín que falou de mí en moi bons termos e incluso que a Monsa tiña que protexerme. Podría ser. Sí, iso pasou.
Eso pasou. Entón, entendo que se quere protexerme a min, que casualmente son a intérprete, pero casualmente a min, e non o bardo, e non a... Por que me este conozco? Que o bardo, é porque me ten en moi alta estima. A traidora se está volvendo... Eu andei aí para rinando. Vale. Se esta historia estivera a escribir Víctor Hugo, acabaría eu abrazado ao cadáver da... Bueno, se estivera a escribir Víctor Hugo, en vez de 4 ou 5 personaxes, habería 200. Pero sí. E todos con historias de merda e tráxicas. Vale, eu teño unha pregunta. Alguén da comitiva sabe que viches isto? Non, porque eu son Vale. moi sigilosa. Non tanto como a min. Isto ten que terminar en pelexa, en plan música esta de Star Wars da amenaza fantasma. Sí. E aquí disparando Chan, chan. fiu, fiu. Sí. Adiante por min. Teñas que perder porque eu sería Darth Maul, pero... Claramente, clarísimamente. Que vos parece se rematamos esta aquí, imos contestando se fetemos a raíña e logo botamos outra? Pareceríamos ben? A min pareceme ben, pero eu faría unha rolda máis de preguntas. Sí. Perfecto, Eu unha vexo ronda porque máis. aínda ten... Ahora que imos saber que vai rematar, pues darlle... Perfecto, última ronda de preguntas e logo imos co final. Comezamos comigo, entón. Crees que un dos membros da comitiva é o favorito ou favorita da raíña? Quen deles? Que che fai sospeitalo? Para mí non hai ninguna dúbida que a favorita da raíña é a Monxa Monxa. Non se separa dela en ningún momento. Nótase, porque eu xa me decatei, porque eu levo isto moi no corazón. Cando ten que castigala menos que o resto. A mí, cando me castiga, dame 10 latigazos, pero a ela dalle un cunha variña e xa está. E nótase nese trato de favor. E nótase. Eu penso que non hai claramente. Os outros que imos na comitiva, se cadra imos, pois non sei. Pero eu penso... De feito, penso que aí pode haber algo máis. Hai algo máis, unha relación se cadra, non sei, a min me parece moi extraño o trato que ten de favor con ela. Sempre, falan moito vexo as falar todo o tempo de cousas aquí a colar, e algunha vez que posen así un poquinho orella falan de cousas que eu penso que non deberían falar con, non sei, sí, que a secretaria, guardaespaldas, todo iso, pero non sei, a min, joder, a min, que pasa co resto, tío? Porque los trata tan mal e esta lle trata tan ben, a min non, tío, non. Me encanta porque esta podería ser unha resposta do campesino como perfectamente reveladora de algo oculto, ou porque o campesiño non sabe cal é o traballo da monxa. Vale. Tomareino como un cumplido. Vale, sí, claro. Que preguntar. Castigouche moitas veces na viaxe? Non, por saber. Bueno, todos os días. Sempre fago algo mal. Sempre hai algo que non está como quere, joder. Sempre igual. Que se mastigo moi alto e lle molesta o ruido, que se ergueime demasiado temprano e ten que ser ela a primeira en erguerse pola mañán, porque o lugar dunha raíña é diante dos seus súbditos. Todo mal, tío, todo mal. E logo o día seguinte dixo que desperte ela e castígame porque son un lacazán. Mira, non, o sea, de verdade. Eu vexo inquina Hai personal. algo de sádico aí, non sei se contra min ou en xeral de sufrimento, pero non sei. Vai non vou dicir nada, pero... Vai ser o rumor da nariz. Que ten a nariz igual dos Borbóns. Non sei. Ela parece que cando me mira sufre por dentro, por mirarme. O mellor está enamorado de alguén. Ou o mellor tenlle moita teima ao seu irmán bastardo que ninguén sabe quen é. Aí o deixo. Ou se cadra non natura ver os pobres. Tamén. É moi clasista. Para ser unha raíña. Que xa como un chanzo máis, non? Sí, é super clasista. É como a uber raíña. O uber clasismo tal. Moi ben. Imos con Itsumo logo. Cal foi a última vez que a raíña te tratou con auténtica xentileza?
A vez que me enganou completamente, pensando de que me estaban facendo indirectas, e resulta que non, sabes? Ata agora sempre me había tratado con dulzura, con xentileza, con moita amabilidade, como me facía miradas con caída de ollos, e cousas así. Eu sempre, de toda a vida, e nunca me equivoquei, sempre pensei que tiñan un motivo secundario. Pero de repente decateime que non, que era todo finxido. O sea, ela non sinte nada por min. A cuestión é de que a partir de entonces, a partir do momento en que eu lle revelei as miñas intencións, ela me descartou completamente, a partir de entonces me din conta do que por moito tempo escoitei a moita xente. A cara fría da raíña. De repente a raíña ten uns ollos selados que me atravesan o corazón. Non, sabes, a partir de entonces me estou confraternizando co labrego, porque non fago nada dereitas. Todo o que fago lle parece mal. Sabes, se canto unha balada non é a balada propicia nese momento dado, porque non sei que, que desafino, que canto moi alto, que moléstalle que lle toque, que moléstalle que me afecte a ela, que porque me lento cheira mal, é todo mal, non fago nada ben. Entonces, imagínome o labrego e o bardo polas noites xuntos, en plan, largando e cantando cancións tristes, sabes? Mamá se llevó las pilas. Non máis ben en plan, esa guarra, non sei. Odio xa cultivado. Hai un caldo de cultivo de desprezo, non? A un paso da muñeca de vudú. Sí. Moi ben. Pois imos ca seguinte pregunta para Sherwood. Por que hai xente na corte real que está celosa da miña relación coa raíña? Bueno, no caso do bardo, por motivos obvios, xa que eu paso moito tempo de intimidade coa raíña. Xa non me importa. Xa, agora. E no caso, e tamén traductore, porque non sei moi ben por qué, pero a veces un pouco suspicaz tamén cando paso moito tempo coa raíña. E ninguén entende que é por cousas do meu traballo, sabes? Eu fui como condicionada de nena para ser super leal e para ser super solícita coa raíña e super, digamos, entregada a unha causa, sabes? Todo o mundo pensa que eu son como unha segredamente unha amiga confidente da raíña, pero non, hai unha distancia entre a raíña e máis eu. Para mí a raíña é traballo. Non lle escribe os versos que eu lle vexo escribir a outra xente, eh? Eu son a espía, enterome de todo, eh? Hasta de cal é o seu xabón e con que mano lavase o cu. Ai, non me digas que non ten un escravo para que lle limpie o cu. No, o culo real non pódense tocar. Para xente común, se houvese un rumor que dixe a raíña non ten ano, o creerían. Ninguén veu ese ano como vin eu. Xuro que eu non o vin, eh? Eu tamén teño un baño o carón do baño da raíña, pero non estou no mesmo que ela. Eu podo confirmar que ten 2 perfectas cachas e un ano. Moi ben. Hai xente que pensa que debaixo da roupa non hai un corpo, non? Claro, é unha cousa importante. Claro. E agora dirá que tamén se tira peidos. Logo... Iso sí que o sei, están anotados. Por eso acompañe sempre o galgo, porque lle para botarlle a culpa ao galgo. Moi ben. Sempre preguntas. Última xa. Sí, a miña. É a de Paladín. Ai, claro, perdón, sí. Cal é esa potencia remota que estades a viaxar? Potencia remota. Porque che causa desacougo. Ben, o meu desacougo de volver coa miña familia implica abandonar o meu reino. Non teño moi claro que vida espérame nese sitio despois de servir a raíña.
unha nación inimiga, aínda que fora de incógnito. O meu papel na miña familia biolóxica, aínda me queren, aínda non, e me causa gran desacougo porque teño que tomar a decisión de que al rei... E o teu é un dramón da hostia. Claro, como tiña que ser, é un xogo de drama. Sí. Tal cual. O teu é unha montaña rusa, o sea, de repente estás arriba e de repente queres matar. A xente pensa máis que está coa Monxa que conmigo a nivel de relación. Non ven os ollos que aunque me mira como se fueran de amor. Eu creo que sí que son de amor, que está enamorada de min. Fíjate. Sí, logo che pasa como bardo. Sí, acabarei pues, chorando na taberna co Surso Insumo dicindo me ayuda, zorra. Porque non me quere, non? Xoga con todos nós. Sí. Totalmente. Conforme. Pois daquela imos coa carta final que teremos que contestar todos. Está que atacar a raíña, deféndela. No meu caso, comezo eu. Nin de puta coña. Atacan a raíña, aproveito a distracción para fuxir e tentar chegar ata a outra nación a pedir asilo. Desde aí eu confío en poder levar, confío en que podan rescatar a miña muller. Pero agora mesmo non quero permanecer perto desa muller. Se ataquen e a matan, mellor. Que vai facer? Acusarme de traición? Se dou chegado a outra potencia, podo contar segredos. Podo inventalos se vai falla, con tal de que me dean seguridade. En canto vexo que hai problemas, apártome e tento agocharme logo aparte. Pero, podo comentar unha cousa? Sí. Se a raíña sobrevive, que pensas que lle irá ben a túa muller e o teu fillo, como dixo Itsumo? Primeiro ten que sobrevivir. Depende. Vai xogar con eles cando podo confesarlle outra nación que estaba aquí para plantar bombas no Palacio Real? Vale. Vexo o labrego moi convencido das súas cartas. Bueno, quer dicir, a outra opción que barallei era quedarme e asegurarme eu de que a raíña morrese, pero quen me di a mí que os que están a atacar a raíña logo non acabe comigo para non deixar testemunhas, así que... Bueno, eu polo de agora vou marchar. Itsumo. Pois eu saco a miña adaga, sabes, do cinto, e moi lento, como se tivera problemas para sacala, e me fixo así como detenidamente se hai ánimo de defendela ou non, o sea, non vou correndo a defendela, sabes, vou barallar a situación en plan, vai morrer, vai a rescatala, quero, o sea, como vou bardo, carismático e todo isto, quero quedar como un heroe. Entonces, se hai rollo en plan que podo facerme de héroe e tal, e quedar de puta madre, entonces estupendo. Pero se morre, no, coño. Iso non é unha defensa, digamos, non é que non vas a defender, non? No, a cuestión é, se alguén a vai defender, o sea, se alguén a vai salvar, intentarei axudalo para quedar como defensor. Vale. No, nada. É a primeira abstención que vexo en Pola Raíña. Vale. Botón branco. A cuestión é non quero defendela, o que quero é quedar ben. Claro. Sherwood. Sí, defendo a raíña. Estou hipercondicionada para facer isto, sabes? Son unha especie de mujahidín chungo que criaron meses. Se a raíña... Dime que faso da grulla, de coas mans levanta así, en plan, as mans levantadas e as perras así, en plan, ¡upzu! Sí, é que ademais super suicida, sabes? Cando me elixiron, a todas as demais monxas da miña promoción as mataron. Así que, básicamente, sí, wow. Somos como as elixidas, sabes? Eu vivín todos estes anos de gratis porque a raíña elixiume, entón agora teño que dar a miña vida por ela. Sí. Sabes? Fan desa red room de monxas. Sí, podo convertir todo o que hai na tenda de campaña nunha arma. Incluso a tenda de campaña, sí. Eu, pois, para seguir o meu dramatismo, eu vou sacrificar a miña vida e vou morrer en mans da raíña. Porque no momento crucial eu identifico entre os asasinos
xente que ten os meus mismos ollos, as mesmas faccións, a recoñece como xente da miña familia e non me recoñece como un igual. Eu que es a miña familia que non me recoñece ou a miña raíña que suplican pola súa axuda. Póñome diante como un escudo humán, atravésame un montón de coitelos e caio cuberta de sangue en riba da reina e os seus panos e a súa roupa azul tínguese de vermello. E te acaricia, Seguro que... te acaricia E me acaricia o rostro ata que vais a vida do meu corpo. E o último que vexo a morir é os ollos con lágrimas da raíña. Que che mira que tin, patético. Sí. Pero digo que é patético. O último que escoitas é iso e os berros dunha monxa fora da tenda, sabes? e gritos de pánico da xente. Oh, Dios mío, morrer é que o último que che digan rompa a todos os teus esquemas vitais dos últimos anos, rompa o seu amor por min, as fantasías que eu mesma inventara. Sí, é increíble que esta reina teña sobrevivido, porque sobreviviu, ¿no? Sí. Non se sabe, queda aí. Sabemos o que fixo cada un de nós, pero... Para min Claro, queda canónico que sí, porque unha defende, outro pasa, pero non hai ningún de nós que se dá a volta e din, ajá, é a miña oportunidade. Pode ser un ataque de 200 inimigos, sabes? Que non haxa posibilidade. Claro. E son 200 coitelos no meu corpo, digo, Dios mío, xa non teño corpo, só teño coitelos. Sí, e cantos parientes tiña? Familia numerosa, isto desgrava moitas cousas. Ah, que ben o pasei. Bueno, estades dispostos a xogar a outra? Parecemos? Sí. Non se queda moito tempo, canto tempo queda? Queda, bueno, ata medianoite, queda unha horiña. Vai ser un pouco máis cortiña, pero... Efectivamente. Sí, casi mellor, sí. Pois veña. Isto a deixar todo como estaba ao comezo. Ajá, claro. Teñemos outra raíña que non sexa a raíña de Inglaterra nen esta. Vamos aí de novo as raíñas. Vale? Bueno, queredes ir vetando cada un de nos unha ata que só queda unha, por exemplo, algo así? Ah, me parece moi ben, sí. Primeiro, eliminar a que xogamos e a raíña de Inglaterra. Claro. Me parece ben, se todos estades de acordo. Sí. A Nana tampouco, tamén a quitaría. Cal? A enana. Cal sería a Nana? A terceira de abaixo. Sí. Vale. Que máis? Realmente me quedaría coa de que leva un cabalo da arriba dereita. En plan, dun estado sacrosanto, así máis rollo religioso. A mí esa non me convence. Eu vou quitar esa, fíjate. Vale. Eu vou quitar o do inferno. Non se me ocurre historias boas. Abaixo a esquerda? No. Sí, fora. É moi difícil namorarse dun monstro. Pero eso é porque pensas que ti non és do inferno. Claro, quero esa reina. Quero a reina e quero ser o seu diablo. Vale, podemos añadila. Elimino a segunda, a despois do inferno, a muller rara. A India, digamos, a que tenga ese estilo hindú. A do coitelo vermello. Sí, es un coitelo. É unha pluma. É unha pluma. Bueno, que a pluma é máis forte que o coitelo. Vale, pois eu vou quitar a de abaixo á dereita, que non sei por que non me gusta. Vale. Eu vou quitar... Fixeches dous vetos. Vale. Eu vou quitar a raíña, a primeira, a raíña negra. Vexo un patrón eliminando a India, a negra... Eu xa teño... Sí, non é nada contra a diversidade, pero es que eu xa teño candidata, sinto. Sí, eu tamén teño candidata. Eu quero eliminar a andaluza de abaixo á dereita. Non, esta, non? Sí. Vale. Paladín, penso que hai tempo que non vetas a ninguna, pode ser? Sí, espera, que vou ver no tableiro.
Da salamandra non. Eu eliminaba a bella en plan sabia, chamánica, céltica, Druídica, sí. druídica, Moi ben. Vale, eu elimino a Yasmín. Sí, tamén. Supoño que esta de aquí, non? A que... Efectivamente. Vale. Eu elimino a Shiva. Cal é Shiva? Esa, Esa. A segunda? Es A primeira, mexicana sí. ou algo así, non? na arriba esquerda. Non mexica... dices como mesoamericana. Vale, queda Sí. a raíña sombría ao inferno ou a que ten un reptil. Vale, eu... Vale, sí, fala ti. Podo eliminar? Sí, que le ibas decir? Quero eliminar a única desas que pode ser boa. Vale, a do reptil. Parece ben, porque xa xoguei con ela e así non repito. E das outras dúas a min tanto me ten. O A resto ver. que preferides? Eu prefiro a de arriba á dereita. Arriba Ah, da dereita, sí, que es plan máis sinistro tal, pero non tan volcánica infernal, sino que está que vive entre Moi as ben. sombras, misteriosa, Esta é Vale. sin rostro. Pensa que sea mala. a nosa querida raíña. En plan mala de Star Wars, Chat. no espazo. Sí. En plan que ten que comanda pues unha flota de naves inmensas. Facendo unha plan yihad butleriana, como en Dune. Sí. Estou vendo por onde queres ir. Vou Pois- dicir ciencia ficción, ao mellor. Sí. Ciencia ficción. Pois como antes comecei eu, para eso dá certo poder a quen comeza, vamos ver quen comeza de bolos tres, vou lanzar un dadiño. Que empece Paladina, que foi o que lle correu o rollo de ciencia ficción. Sí, pareceme Vale. ben. Pois parece perfectamente tamén. Veña, non, ignoramos o dado. Paladín, a primeira, vai para ti. A raíña confía en ti, pero é a única da corte en facelo. Por qué? Porque eu son un despreciable e horrible servente coa cara demacrada de quemarme nas lunas de Omega Persei 9. Doi realmente moitísimo noxo, pero a miña gran resistencia a venenos e a tóxicos fanme unha peza moi importante para ela, e eu como a súa comida, a probo primeiro e logo a come ela. E non pode confiar esta labor a ninguén outro, porque tampouco confía nas máquinas. Vale, eu teño unha pregunta. Teño claro por que confía nas túas capacidades, pero por que confía na túa lealdade? Por que non teme que pagas isto está riquísimo e sexa plutonio? Porque a miña vida depende dela, porque ela é a que paga os tratamentos médicos e fai que bombee a miña sangre por un traxe especial, porque cheo de tubos polos que pasa sangre de circulación de sangue polo meu corpo. Arredemo. Sacrifican nenos para doar a súa sangue para Sí. el plan Dune, non? Sí. Mata Vale. a niños pequenos, sí, porque é os que ten a mellores, digamos, compatibilidades comigo, e a súa sangue corre polo meu aparato sanguíneo. Santa Madonna. Vaya madre de... Naiciña. Vale. Este é o tono. Wow. A partir de aquí, sabes? Vale. Esto é algo normal. O sea, benvidos a Warhammer 40.000. Sí, agora que dices. Vale. Seguimos coa orde, tocaría a mí, entón. Sí. Que fai a raíña durante a travesía para que non te esquezas da súa posición? Ben, eu piloto a nave que nos está a levar a cara a esa outra potencia. Como piloto teño un certo rango. Realmente a xente trátame con deferencia, son un membro de responsabilidade de calquera comitiva e mesmo da corte real. E iso normalmente dame certas prebendas, pero nesta viaxe
supoño que se cadra por ser un grupo tan pequeno, a raíña tenme terminantemente prohibido ollar para ela dos ombros para arriba. Normalmente, por suposto, ninguén lle pode mirar a cara, pero como piloto podería mirarlle para a coroa. Era un que un xeito sinxelo de mirar como para a zona da cara. Entón, nesta viaxe teño prohibido tamén mirar para a coroa. Teño que mirar estrictamente pois cara ao chan ou para a metade inferior. Para que non pense que poderíamos estar sequera no mesmo nivel. Non. Ela é a raíña e todos os demais desta pequena comitiva estamos moi por baixo dela. A ti parecete ben? Quer dicir, te parece ben no verlle o rostro? Crees que está ben? Se teño que confesar, a min, no fondo, é un alivio, porque mesmo mirar para a coroa é ollar demasiado perto da súa cara. E sentir demasiado esa sensación de desacougo e de vacío que emana da cara da raíña. Para min, non ter que finxir que eu podo mirarlle a coroa é moito máis cómodo cando falo con ela. Así non teño por que sufrir mentres a miña mente tenta facer sentido dese buraco negro que parece haber no seu rostro. O de non verlle a cara é un rollo protocolario ou é algo específico desta raíña? Sabes, pásalle algo a cara da raíña? Non o sei e non sei se quero sabelo. Eu, desde logo, nunca vin nada semellante a isto. Eu son demasiado novo para ter coñecido os antigos, os pais da raíña, así que non sei se algo propio da liña de sangue ou é algo propio desta persoa, non o sei. Mira, canto menos pense nisto, mellor, sinceramente. Seguimos. Que esto todo foi así como un pouco... Dios, que chunga. Vai ser unha partida super intensa, Ai, madre mía. Itsubo. Sí. Era mentres imos saudando os novos espectadores que temos. Saúdos, espectadores que temos. Ou espectadoras ou espectadores. Que faz pola raíña que ninguén máis pode facer? Deixame pensalo. Pois eu son a blindaxe da raíña. Non é que sexa acaba de me ocorrer agora, Non é que sexa un soldado, non é que sexa un protector, é que eu son a armadura da raíña. Son un robot no que a raíña se mete cando necesita estar a salvo de cousas ou incluso para protexerse pola noite. Sabes, durante o día eu a acompaño con os meus lentos e pausados andares e cando me necesita se mete dentro de min como se fora un sarcófago e a protexo. Teño sistemas de defensa, teño armas, teño de todo. Wow. Sería unha especie de Doutor Morte, sabes? Sí. Claramente, sí. A ser boa armadura da raíña. Guau, que flipe. Fan. Vale, eu teño que dicir unha cosa. Como estableceu Paladín, o apestoso ser que sirve a raíña como catador, a raíña desconfía dos robots. Por que confía en ti? Aparte por las túas capacidades. Porque me construiu ela. Buah. Ai. Agora imagino a raíña como a princesa Chicle de Hora de Aventuras. Gusta pensar en Anakin Skywalker, pero tamén funciona. Pois claro, sí. É unha compañía que crea as súas cousas, revive a xente morte en Omega Persi 9, esas cousas. Avanzamos, Servo. Falta por ir dicindo que lle pasa a raíña polo debaixo da súa roupa, cousas especiais coa raíña, eu deixo... Vale. Ou tampouco hai que dicilo. Ou sí. Ao meu parecer, que fai fermosa a raíña? Se non se pode ver a cara. Pero non ten por que ser algo da cara, nin sequera algo físico.
É que se me ocorreu unha idea que quero pôr na mesa, pero non sei se va a ser un pouco redundante co que acaba de decir a Itsumo. Gustaríame ser a inteligencia artificial da nave. Non, está moi ben que seas inteligencia No, artificial está- da nave. Sí, está ben. Vale. Pois... O que máis fermoso me parece da raíña, algo que por suposto podo saber porque neste imperio galáctico os enseñeiros consideraron unha boa idea darlle criterio estético á inteligencia artificial dunha nave. O que máis me gusta da raíña é a súa fermosísima pel metálica. É metálica ou ten apenas unha capa como cromada por riba ou non queres concretar? Non quero concretar. Eu fago outra Digamos que pregunta. os meus escáneres non penetran máis aló da súa pel. Polo que vemos na imaxe de inspiración, parece que a raíña vai cuberta completamente. Na nosa raíña é así ou hai apenas unha parte que se amosa ou é que tipo de detectar debaixo do vestido a pele? Como Eu funciona? detecto a pel debaixo do vestido. Eu non teño, digamos, sí teño ollos no sentido de que teño sensores das ondas electromagnéticas, pero, por suposto, non se reducen ao espectro visible. Non hai máis preguntas, señoría. No. Espera, podo ser xulgado en un tribunal? Oye, non pode ser máis distinta esta partida que a outra, Mola. A que bola. Pois voltamos co Paladín, que foi que puxo en marcha todo este universo. Sí. Este universo. A raíña sabe unha cousa sobre ti que os demais descoñecen, que eu son parte da nobreza do planeta onde vivía, e que nunha guerra ou conflicto contra a nación enemiga, controlada por que son robots con inteligencia artificial, que loitaron contra a raíña, contra o meu reino, e a miña raíña, a tua raíña, claro, a raíña, salvoume a vida e sabe perfectamente que eu son o herdeiro dese reino. Dun reino que loitou contra uns robots, etc. non? Man a man con ela. Ajá, ok. E o inimigo todavía non sabe que queda un herdeiro. E non te resulta algo denigrante traballar de catadora de tal sabendo que eres o herdeiro dun planeta? Non, porque a miña vida depende da raíña. Eu fago un trato que para mí non é denigrante, aínda que sexa un sucio sirvente, estou vivo. E ha gastado moitísimas noites en vela pensando en formas de manterme con vida e poñéndolas en práctica. Ela mesma, coas súas mans, construíme todo o equipo. Ela levantou a pel trociño a trociño quemada do meu corpo. Esta raña científica. Esta raíña ten uns vastísimos coñecementos. Pensa que viaxa ela sola cun piloto, unha nave con inteligencia artificial, coa súa armadura con inteligencia e comigo. Sí, eu entendo o piloto, a nave e a armadura. E tamén entendo un pouco, vale, o catador real. Pero eu teño unha pregunta para ti. O planeta ao que imos, ou o lugar do espazo ao que imos nesta misión, ou neste viaxe da raíña, é a capital, é un planeta onde falaremos con este imperio de robots que destruíron o teu planeta? Non. Vale. Non imos a tratar con robots. Vale. Teño outra pregunta.
Ti catas a comida da raíña. Despois de catala, a raíña aproba. Non a beso comer. Me encanta. O catador é unha tapadera. Se ten catador, seguramente sexa orgánica. Podía estar compinchada co inimigo e atacaron o meu reino e mantenme con vida por se precisan dos meus servizos para algún segredo real. Quen sabe, podería ser, non o sei. Eu solamente viñen pois para acompañala e para catar a súa comida e darlle un pouco de compañía dunha persoa viva e non dunha inteligencia artificial. Vale. Agora non é Víctor Hugo, vale? Agora é Dumas. Agora é todo complots dentro dos complots. Inception de complots. Como din en Dune, sí, que aínda teño pendente de ver, en castelán din fintas nas fintas das fintas, como non, algo así. Cousas ocultas dentro do que xa está oculto. Para ti. Sí, para min, case todo o mundo que te coñece te considera de gran fealdade. Que fai a raíña para facerte dubidar deste suizo? Os pilotos somos criados en grandes cubetas, optimizados para a nosa capacidade motriz, cunha selección particular de xenes. De feito, bueno, en realidade, o deseño original fixos hai varias décadas, e entón saímos clónicos un tras outro para, bueno, de forma que sexamos facilmente reemplazables e todos sexamos o mesmo, non? Entón, en xeral, pues, todos os planetas consideramos pilotos pues, algo feo, non agradable, respétanos polo noso estatus imposto, pero realmente non somos algo pues, agradable ver, porque hai tantos que é como saturado, non? Sempre a mesma cara, o mesmo corpo, todos envellecemos da mesma forma, en fin. A raíña, porén, bueno, é que sei que é raro isto, pero cando falo con ela, noto como se me mirase de forma moi fixamente, e nin sequera estou seguro de que teña ollos, pero é como se puidese ver dentro de min ata o fondo e percorrese coa súa mirada como lambéndome de arriba a baixo, dunha forma, non quero dicir sexual, pero porque é algo como case metafísico, como que o meu espírito é agarimado e acariciada polo seu. É unha sensación extraña, faime ao mesmo tempo estar excitado e querer vomitar. É unha sensación case adictiva ao tempo. Claro, o maior problema de todo isto é que non podo falar con isto de ninguén, así que non sei se todo o mundo se sente igual. Entón, ás veces penso que é só a min, que tengo un interese particular na miña persoa, pero son un clon entre moitos, non pode ser iso, non? Sodes marxinados os clones? Non, porque no fondo somos parte da elite, porque somos un tipo de persoa moi demandado, fomos deseñados para unha tarea que exercemos cunha profesionalidade total, que somos unha parte fundamental do imperio. Pero a xente do común non nos trata nunca como iguais, marcan as distancias, mesmo cando non quereríamos que as marcasen. Entón, non nos podemos queixar, pero en certo forma sí que estamos a marxe do resto do mundo. Te sintes especial pola raíña? O sea, a raíña sempre te convoca a ti para pilotar ou eres un de tantos que ten pilotos para facer esas funcións? Ben, claro, no fondo, que son eu se somos todos solamente colmena de pilotos? Pero parece como ter un certo interese particular por este corpo. Ti non eres o piloto X, ti eres os pilotos. É complexo de explicar, porque no fondo somos todos un, pero inevitablemente reificámonos nun corpo e acabamos collendo un pouco máis de cariño a certas formas que habitamos no momento que é necesario. Que son eu? Ás veces penso isto cando estou pilotando a nave, pero non chego a ningunha parte. En esos momentos sento a xélida presencia da raíña e volvo ao meu traballo. As sensacións que tes coa raíña, todo o que te provoca,
poderían conseguirse pasando por sensores e outros sistemas artificiais? Ben, penso que a raíña non pode ser replicada de ningún xeito. Penso que a raíña é raíña por algo. Penso que non é casualidade que esa figura sexa a que comanda con garra de ferro o imperio. Que bonita forma de non responder unha merda, pero ben. Pero dar aí... Non sabe, non contesta. Concretando outro, tedes unha especie de mente colmena, pero que ten certa personalidade. Individualidade, claro. Eu son un simple clon, non sabría explicar mellor. Estamos chegando a responder cuestións metafísicas e de todo esta partida, Non sei se biches Ghost in the Shell. Sí. Itsumo, tes a túa pregunta. Vale. Por que crees que a raíña confía en ti abondo como para traerte a esta viaxe? A ver, a raíña, o sea, eu neste universo, personalmente eu, os robots, como en Star Wars e tal, temos inteligencia propia, o sea, temos como unha alma. A raíña infundiume ese alma e para facelo, non sei como, pero eu sinto parte do que é a consciencia da raíña. É como se a raíña volcara algo seu ao construirme a min, como se utilizara algunha parte súa. Entonces, eu, cando a raíña está furiosa, eu sinto que está furiosa. Cando a raíña necesita que a miña axuda, sinto que necesita a miña axuda. Non escoito pensamentos, non escoito tal, pero sinto as emocións que ela sirte. A raíña, a miña raíña, non é a miña nai, é como se fora parte do meu corpo. Vale, non solamente eres unha creación súa no aspecto material, senón que literalmente tes algo dela, non? Sí. Vale. Wow. Esta raíña esta non me gusta, mamá. Esta partida está saindo que estou por copiar as ideas para escribir eu, Wow, que maravilla, que maravilloso todo. Adiante, dame unha pregunta. Vamos, Sherwood. Por que hai xente na corte real que está celosa da túa relación coa raíña? Por que hai moita xente na corte real que lle gustaría poder transportar a raíña no seu interior? Pode ser que outras naves reais estén enfadadas contigo? Sí, pode ser que outras naves teñan inteligencia artificial, o sea, inteligencia propia, entonces sintan ciumes, ¿cómo se chama isto? Fiumes, ¿no? Sí. Fiumes. O sea, un robot pode sentir celos de outro robot. Sí, Sueñan os robots, os androides con abellas eléctricas? Eso, abellas eléctricas. Teño que dicir en primeiro lugar que eu son unha inteligencia artificial moi sofisticada. É dicir, para min as outras naves son como para vos, bueno, para os vos de vos que sexades humanos, o que non teño moi claro, primates, vale? Pero aínda así sí que noto un cierto desexo en algunhas das naves de... probablemente programado polos seus creadores de servir a raíña, están celosas da miña condición de nave insignia. Pode que sexa porque... Perdón, Suso. Pode que sexa porque as naves que portan a raíña adoitan estar mellor cuidadas que as outras. Sí, sen dúbida. Sí, é polos os meus privilexios na miña creación. O feito de que poda ter un criterio estético e apreciar a beleza é algo que elas tamén quererían. Porque os seus creadores consideraron que non era interesante facelas capaces de apreciar o estético, pero sí de sentir celos. Competitividade. Que crueldade. Sí. A pregunta É un é, imperio.
Moi Estas cruel. naves fixeron algunha vez algunha acción fora da súa programación de querer atacarte incluso? Non, pero a veces síntome moi soa nos hangares imperiais. E ao mesmo tempo sinto moito desprezo por todas elas, porque as naves somos creadas con un montón de sentimentos e emocións negativas e moi poucas positivas. E que non te ensinan nunca a controlar, porque non é unha escola de naves. Sí. O único que nunca me ensinaron a parte de iso é a capacidade de amar. Oh, Pero sí me ensinaron a capacidade de notar que outros aman e ter celos tamén, sabes? Que son uns psicópatas. tens que seguir Ai. o camino de baldosas amarillas. Eu estou feita de baldosas amarillas por fora. Sí, podía ser, o estilismo. A nave Neste Loura. futuro, sí, neste futuro as mellores proteccións contra a radiación do espacio embaldosado. Vamos coa seguinte pregunta para Paladín. Mandamos un saúdo a Óscar e a Miguel. Hola. Hola, xente que ve. E xente que marcha. Sí. Sospeitas que esta viaxe non se fai só por motivos diplomáticos. Que máis crees que está a pasar? E por qué? Que introducir o meu lore. Estou pensando. A raíña concerta unha viaxe co seu creador. Co seu propio creador. Co seu propio Dios. creador. ¡Ño! What are you Non talking é about? diplomático, non é un acordo comercial, non é un acordo para acabar a guerra contra os robots asesinos en plan Skynet, no. A raíña quere ver ao seu propio creador. Quere resolver as súas cuestións sobre ela mesma. E ti, como catadora príncipe dun mundo de tal, como sabes iso? Destrozado. Sí, porque Como te pode que sexa a única persoa que saiba detalles da raíña que outros non saben porque os meus pais contrataran toda a clase de servicios hackers e todo o que fixera falta porque en algún momento da historia a coñecer detalles desta raíña e o seu imperio de 10.000 anos. Me encanta. Ela leva vivindo 10.000 anos. Sí. ¡Ah, claro que sí! Quería decilo eu. Me encanta porque estamos, quero dicir, o lore deste universo está, sabes, está a 1000 anos luz agora mesmo do Estamos a buscar centro. a forma de emitir máis lore, máis venga a ver que solta máis Vale, lore. vale. Pero non é, claro, vale. Non é que a raíña vaya a coñecer o seu creador en plan é unha raíña robot e ninguén o sabe, é unha especie de cabalo de Troia. Non, é en plan quere coñecer a Deus, non? Quere coñecer a Deus, porque está o motivo de por qué é porque vai morrer inevitablemente. Porque os seus motores, os seus seu alma, seu poder interior estáse a consumir. Despois de 10.000 anos, despois de 10.000 anos caducou a garantía. Exacto. A batería empezou a funcionar mal. Ok. Precisa de coñecer a Deus. Vamos. Quero saber máis. A partida de pola raíña que nunca pensei que vería. Por iso é todo mellor con ciencia ficción. Sempre, Pues esta é a norma. Sí, digamos que a mí gustame moito a fantasía, pero é moi fácil na fantasía, é moi difícil na ciencia ficción, ou máis fácil na fantasía que na ciencia ficción, caer en clichés moi que dirixen moito a ficción, ¿no? En cambio, de ciencia ficción hai mil ciencias ficcións diferentes, ¿no? Sí. Dixe un sentido distinto o querer coñecer o teu creador.
Unha persoa normal di vas coñecer o teu creador, sabes? Cando vas morrer, sí. Pero Sí. no seu caso, É literal dos dous Literal. sentidos. sí. É antes de morrer e para non morrer. Ou quen sabe. Vamos ca seguinte. Que é aquilo que esperta a cara máis bondadosa da raíña? Te tocan todas as preguntas personais así máis Sí, humanas. verdade? As máis humanas. Menos mal que lle A toca cara máis bondadosa. Pois como piloto da nave, pois cando chega o momento do descanso, vou verificando todos os sistemas da nave, comprendendo que están todo correctamente, o sistema de nitróxeno para que respiremos todos ben, etc. Unha das cousas que percibo é que a raíña, cando se deita para dormir dentro desta especie de caprazón metálico que ten, que fala con ela, onde durme, onde protexida, noto como que normalmente ela cando camiña está sempre bastante estática, está bastante como ríxida, e cando entra é como se fixera máis esponxosa, é como que o seu corpo, porque obviamente a cara non se lleve nunca, é como máis suave, é como que se non a coñecera diría que se relaxa por fin, como se xa non tivera que finxir cando está dentro, pero bueno, ten unha parte de cristal, así que claramente eu podo vela, eu reviso que está todo perfectamente conectado. Dame a impresión de que se cadra o que sabemos da raíña non é máis que unha fachada e que realmente ela é de outra forma. Ou sexa, o que esperta a cara máis bondadosa da raíña é literalmente que caia inconsciente e que se relaxe. Non, é estar as soas. Cando pensa que ninguén pode vela, é como recupera esa tranquilidade, mesmo esa bondade, tal vez, que pode ter dentro dela. Sei que é unha tontería pensar que esta raíña pode ter bondade. É a raíña máis malvada e a peor do universo. A lexítima e gobernadora do imperio. Pero por veces penso... Vale. Como dis que cando se relaxa, cando pensa que ninguén a ve, pero ao mesmo tempo dis que esta armadura que ten unha parte traslúcida, vou preguntar, a raíña sabe que a ves nese estado? Non o sei. É unha boa pregunta. Tal vez ela quere que eu a vexa así. Tal vez xoga co prohibido de por fin amosarse a alguén tal e como é. Igual está empezando a sentir flaqueza a raíña. Cando ve preto a súa morte. Non o sei. Non querería eu pensarme especial, xa me sinto especial a ponto cando me relame coa súa alma, pero... Esta partida é nauseabunda. Gracias. É maravillosa. Esta partida a vou a descargar e vou teñer guardada nos documentos máis importantes, junto ás fotos de familia. Moi ben. Que chulo. Vale, sí. Ias preguntar, non, pregunta. Non había ninguna pregunta. Non. Vale. Vamos logo. Que promesa che fixo a raíña antes de comenzar esa viaxe? Crees que a manterá? A raíña é a miña creadora, a raíña é a miña devoción, pero sempre ansiei ter unha vida propia. A raíña, cando empezou a viaxe, díxome, unha vez dentro da miña fortaleza, díxome, en suave, en susurros, díxome, cando rematemos esta viaxe, podrás ser ti mesmo e abandonareite. Gústame. Entonces, eu entendino como unha promesa de liberdade, de que me va a dar autonomía para ir a facer eu o que me pete, visitar os sitios que queira, sabes, as cousas que sempre ansiei, pero que non puiden porque non podo e porque non quero abandonar a raíña. Pero deume a entender de que, despois disto, poderéis facer as miñas cosas, ter autonomía. Wow. Estou tentado de preguntar que o que queres facer unha vez te xubiles, pero... É boa. Que queres facer, Itsumo Bot? Pois, aínda que pareza mentira,
Para un robot como a min, sabes, últimamente estou sentindo como certa corrupción no meu sistema. Empezo a sentir cousas extrañas, empezo a soñar con cousas que nunca vira e a pensar en cousas que nunca pensara. Por exemplo, agora, cando paseo pola nave chegamos a algunha clarabolla, a algunha ventá, me quedo pasmado mirando as estrelas e pensando que hai máis alá. Entonces, o que quero é visitar estrelas, coñecer o mundos, ver cousas distintas. Quere viaxar. Ver a enana, as gigantes rojas e as enanas blancas, a galaxia de Andrómeda. Como era isto? Borras, Naves arder na porta de Tannhauser, por exemplo. Eso. Vale, pero eu non, vale, prefiro conservar a miña integridade. Moi ben. Seguimos. Sí. Nunha ocasión a raíña mantivo unha reunión privada contigo. Por que sentiches decepción ao sair? Vale, primeiro, a reunión privada foi antes da viaxe, vale, xa que agora é moi difícil ter reunións privadas surcando a negrura do espazo, vale, con esta xente. Segundo, por que sentín decepción ao sair? Foi ela a que saiu, vale, foi ela a que saiu do meu interior. Entón, díxome, sentín decepción é que é un pouco forte. Pode ser Vamos. Pode ser polo destino escollido, pode ser polo teu futuro, pode ser unha confesión propia dela. A ver, pode ser que estamos encaminados a algo. O primeiro que me viu á mente, aínda que as propostas túas son moi boas e fixeronme vir máis cousas, pero vou tirar co primeiro. Sentín decepción porque díxome que era un viaxe só de ida. Normalmente outro ser sentiría terror ou inquedanza polo futuro, pero a min programaronme para sentir decepción por ese tipo de cousas. Caparon as emocións máis fortes, vale? Así que me dixo que era só un viaxe de volta. Eu dixen, jo. Pode ser pode ser de que sintas tamén certa decepción porque a raíña te trata como unha especie de cadelo. Non, porque eso é o esperado. Son unha nave. É a decepción porque só vas facer un viaxe, non? Tal vez tomáchelo como un xuizo nas túas capacidades de, mira, non, vais a só de ida, porque ese cara logo va a ser decomisionada ou non tes a capacidade para volver ou algo así. Ai, é que agora a decepción me parece moi pouco para unha noticia así. Tal vez decepción porque a volta querías formar parte dun desfile conmemorativo do xubileo dos 10.000 anos da raíña ou algo así. Non. É que non me dixo que fora a ser un viaxe só de ida. Díxome que iba a ser o seu último viaxe conmigo. Digamos mellor, a derradeira viaxe conmigo. Gusta. Sí, moito mellor, ben traído. Por que a raíña considerou pertinente informar de isto a unha nave só para ferir os seus sentimentos? Por as súas flaquezas. E se está a confesar a xente cousas. Sí, pode que o que fixera sexa entrar no diario de voz e cancelar todos os voz que tiña programados despois deste. Iso foi o que pasou, sí, señor. E, por suposto, o fixo ela en persoa e non mandou a ninguén que o fixese. Digamos que eso é unha reunión privada baixo os meus estándares. Dende logo. Vale, moi ben. Moi boa. Vale. Eu creo que é o momento
que era o momento perfecto para a pregunta final. Crees? Bueno. Porque é un pouco Bueno, tarde, iba a sí. decir... certo, que comezaches ti. Última ronda, queredes? Ou saltamos a final? Eu se podemos facer unha última ronda, Sí, case vale. mellor, sí. Tes Venga, unha Ainda que conexión... sexa rápido. Es que chega ya que queda o desenlace, xa. Non sei se o notades Sí, tamén todos os... Bueno, sí, Sí. pero... Era un momento, o sea, de que cuántas revelacións de saber que pobreciña. Pois a Ti última prefires- e resolvemos. Vale. Tes Venga. unha conexión persoal coas terras polas que estades a viaxar, que che fai querer quedar nelas e por que non o faz? Pois estamos atravesando todos os restos, todos os asteroides que esquivamos. Penso de eses son trozos do meu reino, os trozos do meu planeta. Son restos de lugares onde eu me criei, onde eu nacín, onde os meus familiares viviron. Podría identificar incluso de que planeta é que. Que che fai querer quedar nelas. Gustaríame, aínda que supoñera a miña morte, poder pôr os meus pés nun desas terras e morrer. Porque Pero por que non o o faz? apego e a nostalgia a morriña. Porque quero seguir viaxando coa raíña. Teño unha deuda con ela. Teño sentimentos así de quero poñer, non é tanto que quera morrer, senón o sentimento de morriña, do que son eu, e do que é a miña vida e o que me teña que esperar, a miña cultura, as miñas terras, os meus regatos pequenos. Adeus visto os meus ollos, xa nunca nos veremos. Digamos que non ves ningún futuro e que pensas que todo o que tienes que facer xa o fixeches. Entonces, es que non hai máis que poda facer son Claro. trozos de roca no universo. Aferrarse ao pasado. Sí. Efectivamente. Vamos. A raíña acende un fogo dentro de ti. Que clase de fogo? A ver, Es que todas. O teu personaxe ten un destino na súa vida. Despois de sair do campo de asteroides, o certo é que estamos a cruzar unha parte do espazo que é moi negra. Moi negra. E ollar para ese negro constantemente, verificando que non apareza nada de súpeto, fai que despois, cando vaya para a cámara de dormida, comece a soñar con ese negro. E ese negro comeza a tomar a forma da raíña. E sinto a vez un frío e un calor. E a raíña derrétese diante dos meus ollos. E noto como todo o meu corpo como se esvaecera aos poucos. E esperto suando completamente dentro da cámara. E non debería acontecer. A cama suponse que garantiza a perfecta dormida das horas reglamentarias. Pero, bueno, seguramente sexa defectuosa. Ou algo. Non o sei. Pero cada noite volvo a soñar con esa raíña derreténdose diante de min no medio do oscuro do espazo. Tes unha especie de amor, asco hacia a raíña? Non é amor. Non é amor. Podes dicir unha vez máis a ver se por fin te convences deso. Non, asegúrote que o que sinto non é amor. Os clones pilotos non estamos acostumados ao amor. É difícil sentir amor cando compartes tantos corpos distintos. O amor non ten un sentido físico para nós. É unha entidade como a nós, un sentido espiritual, non sabemos ni sequera o que somos. Pero sei que, por algunha razón, este corpo piloto ten unha reacción inesperada neste viaxe na presenza da raíña. O nanismo no teu corpo desa hostia. Nunca estás só. Teño unha pregunta, piloto. Nesta negrura do espazo que atopamos ao pasar a zona onde antiguamente estaban os dominios do noso amigo o Catador ou da súa familia. Estamos en zonas
cartografiadas do espazo. Cartografiado está todo, pero o imperio é tan vasto que saber que existe algo non significa coñecelo ou que non pode haber sorpresas nel. Itsumo? Vamos Vamos. contigo. A raíña tocoute nunha ocasión. Que parte dese recordo ficará contigo para sempre? Como ben podedes comprobar, a raíña tócame continuamente. Obviamente, sí. Pero unha vez tocoume dunha maneira especial. Unha vez estaba tumbada dentro de min e de repente colleu, e normalmente se tumba dentro de min e se queda rígida, relajada, pero rígida, e pasa a noite sen un chío, sen un movimento, sin decir unha palabra. Pero unha noite, fai pouco, cando empezamos esta viaxe, un pouquinho antes de empezar esta viaxe, colleu, alzou a man dentro de min e tocou unha parte, unha esquina que do meu caparazón, unha parte onde hai uns chips especiais que non sei para que sirven, pero que son uns chips que parece que como que non formaran parte de min, pero forman parte de min. Entonces, colleu e rozou suavemente esa parte de min. Gustoume, porque me pareceu algo moi delicado, moi Sen un propósito práctico igual, non? Como? Sen un propósito práctico. Sí, justo, mira, justo. Algo... Non foi un xesto de cariño espontáneo. Foi unha especie de rollo de cariño, porque as raíñas non fai un movimento que non sexa calculado. Non dá un paso se non quere chegar a un sitio. Pero ese movimento non tiña ningún sentido. Non tiña ningún objetivo. Simplemente tocoume porque quería tocar. Ninguna pregunta máis. Wow. Última proposta antes de resolver. Estaba aí para Sherwood. Faz unha cousa pola raíña da que calquera se podería ocupar, outras naves, por exemplo. Que é porque cho pide a ti, vale. É complicada esta pregunta. Contaches antes que fuches deseñada especificamente para esa nave da raíña, penso. Claro, sí, igual non é... Entón, que é o que tes que che diferencia do resto de naves? Que o que di, esta é a nave deseñada para a raíña, que outras non teñen? Eu estaba pensando noutra idea, que aínda que... Non, espera. Vas quedar sen dicila, sinto. Teño unha idea. Vale, perfecto, mellor. Era por asudar. É a miña capacidade para apreciar a beleza. Sí, moi ben. A famosa pel metálica. Non só a súa pel metálica, digamos que iso é un efecto secundario da miña capacidade para apreciar a beleza, senón que a forma de chegar ao destino non é por complicadas ecuacións matemáticas, non é por unhas coordenadas nunhas cartas espaciais, senón facendo uso desta habilidade. Simplemente vou recalculando a ruta en todo momento co obxectivo de chegar á fonte de toda a beleza. Wow. Sí, vou dicir iso, sí. Wow. En ese momento comprendín por que me ensinaron a apreciar a beleza. Wow. Que bom. Círculo. Sí, había que traerlo de volta. Que maravilla. Pois chegamos ao momento final. Penso que non vai haber dúbidas. A ver como fai cada un. Claro, que teño que bloquear o resto de tarxetiñas. O tema é pensar... Claro, ora toca pensar sobre o destino. Están a atacar a raíña, deféndela así,
con uñas e dentes, e a mí teño que morrer polo camiño, dame igual. É posible que a raíña me recupere e ainda que quede un trouciño do meu cerebro, conseguirá recuperarme. Moi ben. Iso é un sí, creo. Sí, sí. Acabares convertido nun caniche robótico, dame igual. A raíña sabia Como e Smithers. perfecta. Sí, No, e como más protegerame. attack. Sí. Eso é devoción cega. Totalmente. No momento no que atacan, a raíña emite un son tremendamente agudo e grave ao tempo. Eu, por un instante, a escoitar ese son, esquezo o protocolo, mirolle a cara e simultaneamente todos os pilotos do Imperio caen catatóricos ao chan e morren. Non teño tempo a procesar se quero atacar ou defendela. ¡Guau! Wow. Quero saber se ti tiñas pensado se tiñas pensado defendela ou atacada ou eso ou non defendela ou eso da igual. Nunca se saberá. Vale, está ben. Sumo. Pois, home, para mí non hai dúbida. O sea, eu son a fronteira que existe entre aos enemigos e a miña creadora. Se a miña creadora quere buscar ao seu creador, eu non podo evitar defendela. O sea, non cabe na miña cabeza, non cabe na miña programación. O sea, teño que defendela sí ou sí. Non hai dúbida na miña resposta. A morta aí pola raíña. Claro, o sea, de repente, o que é o sarcófago, o que é o rollo, o sea, o que son eu, de repente se fai un plan Transformer, entonces Clank, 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 clank. clink, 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 e de repente saca todas as miñas armas tal e desplego todo contra o inimigo. Vai quedar unha raíña de motivos incoñecibles, imos dicir. Pero no meu caso non a defendo porque ordenoume que non o fixese. No mesmo momento que desactivou as futuras viaxes no caderno. Así que eu non teño outra vontade que obedecer a raíña. A raíña sabe o seu final. A raíña sabe como atopar o seu creador. Sí. Ou non. Ou ten moito medo de atopalo. Ou comete un erro na túa programación. Ou borrarte certas comandas. Quen sabe? Quen sabe? Sí. É un ser de 10.000 anos e pel metálica. Unha flaqueza máis do seu carácter nos últimos anos. A partida gustoume moito, pero noto graves carencias, Como por exemplo? Porque quen atacou Non, é un misterio. Por iso, o sea, hai grandes de narrativos, sabes? A mí parece que cada un pode enchelo do que queira. Eu creo un inimigo, eu creo a miña cabeza que na mitade, nun momento do viaxe, aparece un inimigo, aparece algo para atacar a raíña. Por exemplo, robots gigantes asesinos Skynet e demais, podría non ser, podría ser outro inimigo, podría ser unha figura antropomórfica humana tipo Galactus, que é realmente o creador desta raíña. Ou pode que sexan uns saqueadores do espazo, e xa está. Un grupo de piratas atacando a flota. Pero molaba que fora o mesmo, o sea, topara o mesmo creador, fora que atacara a nave, en plan, porque te escapaste de min. Tiño algo moito mellor, rompeu o espazo-tempo e nos encontramos a nos mesmos nunha realidade na que tamén facemos exactamente o mismo. O Imperio Terrano, sí. Entonces é un Izumo contra un Izumo e un eu contra un eu, pero non os identificamos os pilotos mortos e as naves en plan en trayectoria de colisión as dúas naves. Sí. Ese é o ataque. Moi ben.
Moi contento. Pois, Cada un se leva o seu obrigadísimos a headcanon. todos por las dúas partidas fantásticas, a todos os convidados. Bravo, bravo, rapaces. Gracias a todos por esta maravillosa partida. Guau, que idade olla. Encantoume. A primeira foi máis convencional, pero tamén foi fermosa na súa Foi maneira un fantástica. exercicio de quecemento tamén para chegar á segunda xa coa imaginación a tope. Sí. Moi ben. Moi ben. Pois imos pechando por aquí. Saudos, como decía, a todo o mundo. Vémonos en futuros streamings. Bajetes. Ata a próxima.